A Festa da Caza volveu reunir por quinto ano consecutivo os afeccionados a este deporte, que se deron cita dende a primeira hora da mañá nos montes da comarca para disputar a Copa de España de Caza de Raposo. Máis dun milleiro de cazadores percorreron os montes ávidos de dar caza ao ladino mamífero. Nesta ocasión, o mal tempo non augou a festa a organización, que si tivo que aguantar estoicamente as protestas dun cento de ecoloxistas que non só percorreron os montes, senón que montaron a protesta na rotonda de Rodeiro, a poucos metros da carpa da organización. Pese á protesta, tanto a exposición de aves rapaces como o pregón e a degustación estiveron cheos de xente ávida de degustar os produtos da caza.